Señora presidenta, señoras deputadas, señores deputados, como non temos presidente na Xunta de Galiza, en todo caso, o nome do presidente, o señor Almunia, que parece ser que en, que en decisións neste país non temos presidente, vou me dirixir ao señor consellero de Educación, se é que considera que tamén é quen de exercer esta, esta responsabilidade. Señor consellero, leva vosté xa máis de tres anos ao frente da responsabilidade en materia de política lingüística neste país. Cando acede o seu cargo, xurou fidelidade a un marco legal que establece que o galego é a lingua propia de Galiza e que obriga dos poderes públicos deste país promover todas as medidas precisas para normalizar, repito, para normalizar o uso da lingua galega na sociedade. Vosté é ou deberá ser consciente de que eh, o galego sofre o proceso de perda de falantes máis importante de ningunha outra das linguas existentes no Estado español nos últimos anos. Sobre este feito, contrastado estatísticamente, non ten a ver nada con procesos, por exemplo, como en Cataluña, de carácter migratorio. Galiza é a nación do Estado español con menor tasa de inmigración, senón que están en función dun proceso acelerado de substitución do galego polo español o que conleva a non transmisión do galego ás xeracións máis novas. Esta gravísima situación insírese, ademais, den razóns históricas que non son alleas a procesos de represión polo uso da lingua, de anulación e desprezo ao povo galego e ao seu idioma, mas tamén a actuación dos poderes públicos, acentuada agora nunha inusitada hostilidade do actual goberno do Partido Popular con todo o que tenga a ver coa lingua galega. Todos todos os departamentos do goberno galego contribuíron na dirección durante estes últimos tres anos de desgaleguizar este país, ponendo así en marcha o que nos denominamos un auténtico plano de exterminio da lingua galega sobre o noso país. Varios exemplos. No ensino, chegan vostes ao goberno e eliminan radicalmente as galescolas. Fixeron de Galiza a única nación no Estado español que non ten direito a posuir unha rede de ensino infantil no idioma propio dese país foron vostedes que proibiron, prohibiron a posibilidade de que en Galiza se poidan impartir matemáticas, física, química, tecnoloxía ou informática en lingua galega. Foron vostedes quen destruíron milleiros de libros por estaren en lingua galega nestas asignaturas nas que está proibida a súa impartición. Falaron, utilizando como coartado o caso do inglés, que en Galiza iba a haber moitas posibilidades de aprender moitos idiomas aquí nin inglés, nin nada aquí o que hai neste momento en, eh, en base a ese eh, en bilingüismo armónico do que vostes eh, tanto falan é aproximadamente 20% do tempo escolar en galego 80% en español e se imos a ensinanzas artísticas, conservatorios, etc o tempo é de aproximadamente 0% en galego 100% en español Ese é o seu bilingüismo. Na Administración eliminaron, esa foi a súa primeira medida legal, unha única prova para acceder ás eh, oposicións en galego. Unha única prova. Fixeron que conselleiros e altos cargos do goberno no exercicio público da súa función non se eh, manifestasen en galego. Utilizan sistemáticamente en español singularmente un conselleiro deste goberno como é Javier Guerra. Ademais, doutras outras persoas tamén deste goberno e outros eh, altos cargos. Circulares internas do goberno eh, onde se exclue a lingua galega mesmo onde se chega a utilizar toponimia deturpada. No caso dos medios de comunicación, afogaron e asfixiaron económicamente os medios de comunicación en galego, provocando un ermo. Neste momento non hai na prensa escrita ningún medio de comunicación en galego, nin xornal, nin semanario, nin quincenario, non hai nada. E o resto dos medios reduciron ostensiblemente a súa e porcentase de lingua galega nas súas publicacións. No caso de Xustiza, maio de 2010, este goberno adquire un programa informático, unha aplicación informática minerma que impide a utilización da lingua galega en calquer tipo de procedimento judicial. Somos tamén un caso único no Estado español. Isto non acontece en ningún outro povo, nación ou comunidade autónoma do Estado recentemente na súa propia página web da Consellería da Cultura e eh, Educación e ordenación universitaria para todos aqueles masoquistas que queiran acceder a esta página web poden eh, contemplar como o novo manual de sinalización turística aprobado por este goberno exclue a lingua galega e mesmo chega chega pola vía dos feitos a oficializar toponimia deturpada. Aquí temos un exemplo. Este manual de sinalización turística xa en vigor eh, establece un modelo de pictogramas de sinaléctica para acceder a determinados lugares. Poden comprobarlo na página web da Consellería. Modelo que se pon de sinalización, de nova sinalización bilingüe, din. Mosteiro de Santo Estevo de Rivas de Sil, Monasterio de Santo Esteban de Rivas de Sil, se non é que traduzan, sino que deturpan, deturpan a toponimia. Isto é un feito absolutamente ilegal. No resto de sinaléctica, insisto, pasin a web da Consellería de Cultura, efectivamente agora xa pasamos a Iglesia de San Martiño, ou a Bodega Santa María, e así sucesivamente. O galego non vale. A nos, que nos preocupa moitísimo este tipo de medidas legais, o que nos preocupa fundamentalmente é a mensaxe que están trasladando a sociedade de Galega. A mensase, o que está percibindo o povo galego con vostés, que o seu idioma non vale que o seu idioma non vale para acceder a un posto de traballo, que non vale para o ensino, que non vale para os medios de comunicación, que non vale e que queren vosted reproducir os piores esquemas de auto-odio que lle foron inculcando históricamente a esta sociedade. Que tanto sufreu, que tanto foi castigada, minusvalorada, desprezada, e agora teñen un goberno que no canto de por en valor o que este marco legal permite do ponto de vista de normalización e xeración de autoestima que tanto nos fala fal, nos fai colectivamente, o que fan é xustamente eh, conculcalo, vulneralo e chegar a extremos absolutamente inimagináveis. Por suposto, desaparece o termo normalización lingüística en calquera tipo de nomenclatura oficial da propia Xunta de Galiza. Vostés reconverten os servizos de normalización lingüística dos concellos en servizos lingüísticos. Os equipos de normalización e dinamización lingüística nos centros de ensino desaparece o apartado eh, de normalización. Male ser un conceito correcto do punto de vista sociolingüístico e amparado xurídicamente, pero nin iso lles vale. E non lles vale, señor conselleiro, nos pensábamos que era por unha cuestión de concesión deste goberno a sectores, digamos, de ultradereita ou a ese españolismo de, de, de caverna que anatemiza dende Madrid calquer lingua ou cultura diferente da española. Pensábamos que era unha concesión a ese tipo de sectores, e non. Estábamos trabucados, non é unha concesión, é que vostés son así. Vostés son a ultradereita, a extrema dereita. Sí, sí, vostés son os que impulsan porque están íntimamente convencidos de que o galego non é moderno, de que non vale, de que unha inutilidade, de que como povo non somos nada e aplican todas as medidas legais tendentes justamente a eliminar a lingua galega. Vosté mesmo, personalmente, vosté, aquí no pleno do Parlamento, así está recollido no diario de sesión, chegou a dicir aquí que en Galiza tiñamos dúas linguas propias. Dúas linguas propias. Bueno, hai que indique, verdad. Sí. A, a, a conderroización da política parece que non ten límites. Sí, sí, a conderroización non ten límites. Dúas linguas propias, mesmo vosté, xunto con ese dúo macabro que conforma co, co, negador do pobo, o señor Benigno Maligno Álvarez, eh, vosté e Maisel son quen de retirar de circulación un libro de texto, un libro de texto, por se atrever a por que o galego é a lingua propia de Galiza. É o goberno que temos. Por suposto, silenzo cúmplice con calquera tipo de discriminación, nos temos denunciado aquí no Parlamento que hai, recentemente, hai dous meses, non foi no século XIX, en Vigo, unha parella, casa, polo civil, Quere facelo en galego? É claro, a Suiza di que non e teñen que casar en galego acompañados de intérprete aquí, no propio país. E non foi unha anécdota, pasou en Vigo, pasou en Ferrol, pasou en Santiago de Compostela, pasou en máis ocasións en Vigo, en silenzo cúmplice, aquí non pasa nada. Aquí neste país hai xente que por falar en galego perde o seu posto de traballo. Si, sí, si, sí. perde o seu posto de traballo. E hai sentenzas das judiciais, si, sí, si, sí. E vostedes non fan nada, porque o consideran por normal. Aquí neste país hai un paciente, por exemplo, recentemente en Vigo, que demorou asistencia cirúrxica, unha intervención cirúrxica, porque este home eh, quiso facer, fixese voste, a tramitación en galego do proceso de consentimento informado. E vostedes calaron, porque isde igual. Aquí neste país discrimínase a xente que intenta vivir en galego. E vostedes calan porque son cúmplices. O problema, como lle digo, non é só de medidas legais. O problema é a mensaxe que lle envían á sociedade. Vivimos tempos moi difíceis, tempos no que os gobernos lle rouban ao pobo. Tempos no que Remate, o goberno español lle rouba ao pobo. Vostés queren lle roubar tamén o idioma, mesmo a alma aos galegos e as galegas. Aí teñen a interpelación... Aí ten, señor Conselleiro, espero que non resposte como sempre como un autómata, supoño que leerá mecánicamente o que se atenda dalle igual o debate, dalle igual a réplica, dalle igual todo, resposte as cuestións que lle formulamos. Grazas, señor Presidente. Gracias, señor Lobeira. Réplica do Conselleiro de Cultura, Réplica do Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Bos días, gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. O deus é, sen dúbida, un debate importante. Un debate importante porque estamos a falar da lingua propia de Galicia, elemento diferenciador e simbólico do noso povo e da nosa comunidade autónoma. Pero tamén é un debate importante polas datas nas que se produce cando se tensa cumprido tres anos do actual equipo de goberno na xunta e, sobre todo, a pouco máis dunha semana do 17 de maio, data na que se cerebro o Día das Letras Galegas. Espero, desde logo, que esta visión se sa compartida por todos os voceiros dos grupos parlamentarios e permita contextualizar mellor todo o que xa se iso e o que, sen dúbida, se vai a decir nas seguintes intervencións. Porque quen escoite o seu debate tamén se decatará de que estamos en esencia ante a repetición dunha discusión ou confrontación de ideas diferentes sobre como defender mellor a nosa lingua. O bloque presenta esta interpelación como un necesario exercicio da citación de bandeiras e da reformación das súas posicións ideolóxicas ante un 17 de maio, quizáis tamén como un intento de citación das masas ou de recuperar a apelación á rebelión. Unha vez máis, repito, seus argumentos da aplicación de medidas agresivas contra o idioma e case sempre as acompaña, como agora acabamos de ver, de algún descalificativo cara a algún responsable da xunta. Fai sempre o mesmo, e o justifica no feito de converter a súa percepción da realidade en verdade absoluta e incuestionable. E finalmente acaba sempre na mesma conclusión, que vimos escoitando dentro do inicio da legislatura, mesmo dende antes, todo o que fai o goberno galego é estar a matar a lingua galega. Comparto o que explicou aí un día, uns días o secretario xeral de Política Lingüística, na súa comparecencia a petición propia en comisión, o discurso apocalíptico non lle fai ben o galego. Ninguén se apunta a unha lingua que morre. O único mensaxe que lle fai dano a nosa lingua é a do bloque nacionalista galego acompañado do Partido Socialista Obreiro Español. E creo que neste asunto o nacionalismo e máis os seus socios deberían de abandonar a estrategia de apropiarse da lingua e da súa defensa presentando o monolingüismo como única alternativa e solución. Non aspiro desde logo a convencelo, penso que nin o conseguiron os seus propios socios socialistas na etapa no que gobernaron xuntos. Non aspiro a convencelo porque o tempo ten demostrado que a súa, persisten na súa, na súa teima sen reparar que a maioría dos galegos e das galegas non apoiaron as lin, as políticas lingüísticas do bipartito, nin queren as tácticas belixerantes que vostedes seguen a manter neste asunto. Os cidadáns non apoiaron no pasado e non están a apoiar no presente, porque os cidadáns entenden perfectamente que a defensa de galego, do galego non a exerce ningún dos partidos políticos, a exerce o consunto da sociedade galega. Nestes tres anos, e mesmo moito antes, a sociedade galega ten posto de manifesto a súa preferencia por un exercicio cordial do dereito individual de usar a lingua propia de Galicia, no canto do exercicio de imposición que defende o bloque, coa val obrigado, como sempre, do Partido Socialista. Este é o contexto no que hai que marcar a resposta a súas preguntas. Unha resposta que o actual goberno galego ten manifestado xa no pasado, cando tamén se debateron nesta Cámara iniciativas semellantes do bloque en outubro de 2009 e en maio de 2010 só por citar algúns dos exemplos entón xa se deu resposta a moitas das preguntas que vostede volve a formular porque o seu objetivo é a reafirmación das súas ideas O se responde ou respondo de novo as súas preguntas para decirlle algo que vostedes coñece. A política lingüística que está a desenvolver a actual Xunta de Galicia e que apoia ao grupo mayoritario desta Cámara fundamentase, como non pode ser doutro seito, na legislación Vicente. Estamos a sustentar as nosas actuacións no mandato legal derivado do Estatuto de Autonomía e a Lei de normalización Lingüística. Pero como non podía ser doutro seito, tamén estamos a catar a cooficialidade entre galego e castelán que aparece recollida na Constitución. E, por suposto, estamos a respectar o previsto noutras normativas máis específicas e relativas ao ensino e a función pública, entre outras. E xa lle digo que os membros do grupo do goberno galego respectan a legalidade a hora de falar en galego no desempeño público da súa responsabilidade política. Vostede mesmo recoñeceu que non entra na calidade da lingua que empreguen, senón que a falen. Pois eu lle digo que todos e cada un dos conselleros están a falar a actualmente a lingua propia de Galicia. Ademais, teño que reiterar que desde a Xunta de Galicia seguemos a aplicar o Plan Seral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade neste Parlamento no ano 2004. O estamos a aplicar e, polo tanto, a cumprir, sempre desde unha consideración de que se trata dun documento que constitúa unha referencia para o deseño de actuacións que se estudan e planifican concretando a súa aplicación conforme as necesidades sociais e as prioridades que se fixen para atendelas. Cobre ter en conta que en todo e cada momento que, como xa se ten manifestado nesta Cámara, o Plan Seral de Normalización da Lingua Galega non é unha norma, senón un documento marco, unha guía un plan construído con vocación de aplicación ampla e duradeira no tempo, un documento que poda aplicarse como se está a facer e que poda adoptarse ao ritmo que demanda a propia sociedade galega e mesmo as circunstancias económicas que nos toca vivir. Pois ben, o goberno galego establece as estrategias e iniciativas e programas dentro do marco do pacto lingüístico que en Galicia se fragou fai xa 30 anos. O 15 de xuño exactamente cumpliránse 30 anos da lei de normalización lingüística buscando sempre que se aceiten as características da sociedade galega actual e que permitan ir na dirección apuntada do propio plan seral. Estas pautas adoitan resumirse fundamentalmente en catro puntos. O primeiro, a cooficialidade entre galego e castelán. O segundo, a consideración da lingua galega como lingua propia de Galicia. En terceiro lugar, a acción positiva para a extensión do seu coñecemento e uso. En cuarto lugar, a aplicación do principio de non discriminación por razón da lingua. A posta da actual Xunta de Galicia pasa por unha promoción activa, transversal e multidimensional do galego, xa que a lingua require de todos: sociedade, institución e, por suposto, tamén goberno. Existe un esforzo especial, coherente, compartido e continuado no tempo. O galego, como fala maioritaria, debe ser de li debe ser a lingua de uso normal e preferente en Galicia. Sempre suízo de que coñezamos ben outros idiomas nunha sociedade cada día máis máis permeable e global globalizada. Creemos que a maioría das galegas e dos galegos valoran e comparten o marco de convivencia lingüística recuperado en Galicia a partir do decreto para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia, polo que o mantenimento e funcionamento do mesmo segue a ser un compromiso, pero as prioridades centranse agora noutras iniciativas. Nestos tres anos de legislatura non se abandonaron e se abandonarán diversas líneas de actividade que se levan desenvolvendo nestos últimos anos para a dinamitación e fomento da lingua galega en todos os ámbitos da sociedade, así como na súa promoción exterior, pero a nosa intención é afondar no desenvolvemento da rede de dinamización lingüística de Galicia, o primeiro proxecto de coordinación, cooperación e colaboración entre municipios, entre administración local e autonómica en materia de dinamización da nosa lingua. Nesta iniciativa participan xa 114 entidades locais, provinciais e culturais de todo Galicia que entenden os beneficios que supón para traballar de maneira coordinada, colaborativa e cooperativa pro do galego. E recentemente secretario xal de Política Lingüística rendeu contas neste Parlamento explicou con detalle as medidas e o traballo feito a prol da lingua galega neste último ano e as que van a seguir sendo as liñas estratégicas prioritarias da actuación. Xunta a realidade que supón esta rede de dinamización as actuacións e medidas desenvolvidas vai o impulso da Secretaría Xeral de Política Lingüística estiveron sempre centradas no fomento de transmisión e uso do galego nas familias e nas franzas de idades máis novas, a dinamización do galego no ámbito de educativo e universitario, o fomento do coñecemento do galego entre a poboación adulta, a dinamización social da lingua galega para facela máis visible e aumentar o seu uso nos distintos sectores, a potenciación do galego no sector socioeconómico e empresarial, abrir novas canles para a lingua propia de Galicia a través do uso das novas tecnoloxías, proxección internacional da nosa lingua, Impulso da investigación lingüística, protección dos dereitos lingüísticos e asesoramento lingüístico. A política lingüística que está a realizar a actual xunta parte parte do convencemento de que o galego é útil en calquera ámbito e para todas as funcións e tamén da vontade política de crear aptitudes positivas cara a lingua. Uns principios que son compartidos polo consunto da sociedade galega, mesmo aqueles que teñen anunciado movilizacións para o 17 de maio e que recollen, os principios des, eh, que recollen estes principios no seu manifesto. Vostedes prefiren defender o galego facendo bandeira dos problemas e a súa visión é a do vaso valeiro. Non recoñecemos que hai que seguir ir a traballar na promoción da nosa lingua, pero escollemos a visión do vaso mediocheo. Nos primeiros meses da legislatura denunciaron que o galego estaba a morrer polos ataques da xunta. O texto da propia iniciativa incide na idea pesimista de perda de espazos conquistados en a idea de que o goberno galego está contra o idioma. E non é certo. E remato, remato ninguén os cree, non son creíbles na sociedade galega. Pedimos unha vez máis que se unan a todos nós para traballar a prol do galego. Nada máis e moito. Gracias, señor Bamonte. Réplica, señor Lobeira. Señor Conselleiro, eh, francamente, vosté pa isto non vale. Eh, non entende nada, non entende nada. Eh, vosté, vale para vosté, pero o señor Bamonde, é imposible ter un debate a serio e riguroso sobre a cuestión da lingua con vostés, porque son os manipuladores. Esta interpelación que formulamos e as alternativas que defendimos aquí neste Parlamento en relación con esta cuestión non van na línea de aplicar un programa nacionalista, Vostei cando me escoitou a min, señor conselleiro, falar de monolingüismo social, de aplicación do programa do BNG, vostei o señor Bamonde, vosté son os manipuladores. Sí, si, sí. nos aquí o que falamos é de que vostés apliquen o establecido na lei e no plano xeral de normalización da lingua galega. Non falamos de monolingüismo, non estamos a falar de aplicar o programa do BNG, estamos a falar de que apliquen a lei e o plan xeral de normalización da lingua, da lingua galega. E pídolles, por favor, señor Bamonde e señores do PP, que deixen xa dunha vez por todas de prostituir a memoria de Castelao, porque estamos fartos. Eh? Xa o propio presidente da Xunta chegou a traducir o español o discurso alba de gloria pronunciado no exilio por Daniel Castelao en galego, estando en vos aires, pero aquí no propio Parlamento gal galego temos que asistir a humillación dun presidente que ten a obriga legal de defender a identidade de Galiza, por mandato estatutario e só desquén son quen vostedes de prostituir a súa memoria facendo defensor dun suposto bilingüismo reto, señor Mamonde, de que nos traía aquí un texto de Daniel Castelao onde defenda oral ou por escrito as teses bilingüistas do Partido Popular un só texto Reto, señor presidente da Xunta, que ese discurso alba de gloria non lo traía en español originalmente. Son unha vergoña. Son unha vergoña porque humillan e prostituen a memoria do máis senuíno e mellor que pariu este país, en concreto un patriota galego como Daniel Castelao, que morreu no exilio, entre outras razóns, por defender a lingua galega. Porque aquí, determinada xente que logo participou no PP, o liquidaba. Estamos... Entón, un boquillo máis de respeto a persoas como Daniel Castelao. Mais, a súa defensa do galego, señor consello, eu vou explicar. Mire, antes das eleccións autonómicas, houve unha manifestación... Antes das eleccións autonómicas... Eh, eh, señor, señor Branco Parga, por favor. Silencio, por favor. Vou explicar, señor consello. Antes das eleccións autonómicas, no que o Partido Popular obtivo eh, a maioría absoluta, houve unha manifestación xenófoba aquí en Galiza, de combate á lingua galega. Pola hemeroteca podemos comprobar como nesa manifestación se corearon berros como «En las galescolas se dan pistolas» ou oh, «Sí, sí, sí, el gallego a Ben, nesa manifestación participaron persoas que logo foron membros do goberno galego, como Alfonso Rueda, por exemplo, e aplicaron desde o goberno ese mesmo tipo de medidas políticas agresivas contra a lingua galega. entendo que se asume desde o Partido Popular ese tipo de coros. Eh? Entendo que se asumen, efectivamente, en las, galecol, en las galescolas se dan pistolas, por tanto, hai que rematar absolutamente con todo. Mire, é que isto é dificilísimo así, eh? Eu... Pero, o... pero, pero un por Pro... segundos, que me van robando, que logo me desconto. Usted tranquilo por eso, pero prosiga. Ben, ben, ben. No, si amigo que me gusta, é para iso de verdade, eh agora o digo personalmente e disfruto sabendo como lles doen en escoitar determinadas verdades en relación coa lingua galega. Disfrutamos profundamente. Señor conselleiro, falei diante tamén dun obriga legal, dun obriga legal que os conselleiros e altos cargos do goberno no exercicio da súa función pública empreguen a lingua galega. É unha obriga legal, non se recollería no plan, senón tamén, por exemplo, na lei de transparencia. Vosté dixo que o señor Javier Guerra habitualmente se expresaba en lingua galega. E o resto do... Iso é falso. É absolutamente falso. E nos non dicimos no que ten que falar libremente este señor na súa casa, no casino, no spa ou no solarium. Nun. Falamos no desempeño público da súa función, que ten que falar en galego. Eh, e iso di a lei, e o está a incumplir sistemáticamente. Finalmente, señores do Partido Popular, señor conselleiro, non se trata de politizar a lingua, e ademais é que vostes non non entenden, non entenden nada. Mire, eh, nos non queremos desgastar a un goberno por razón de lingua. Nos, con a melloría absoluta do Partido Popular e coa presidencia de Manuel Fraga, chegamos a un acordo tamén co PP, co PSOE e co BNG, pariuse daquela o plano xeral de normalización da lingua galega. Nos defendemos o idioma e os acordos en base ao galego. Agora ben, outra cousa é dinamitalos. E, señor consellero, vosté que dixo? Por certo, tivo un lapsus... Eh, eh, un lapsus curioso, non? Porque quería falar, supoño, de dinamizar a lingua galega e falou de dinamitar a lingua galega, o cal retrata exactamente a política que defende vosté. Pero sabrá que no plan xeral, sí, de normalización da lingua galega que vostedes o que apoiaba leo letra literalmente, por exemplo establecer unha oferta educativa en galego e preescolar 0-3 anos en a educación infantil para todos os nenos e nenas galegofalantes. vostes que fixeron existía e a destruíron o plan di que tiña que existir mate, a fomentar a adquisición progresiva de leitura e escritura en galego no ensino infantil na perspectiva de que este se converta no idioma base de aprendizase escolar existía e vostes a destruíron Falaba no ensino non universitario de que como mínimo o alumnado recibo 50% da súa docencia en galego, especificamente falase as matemáticas e a tecnoloxía. Existía, e vostedes o proibiron. Non falen do plan xeral, non falen do apoio da lei, nin do plan xeral. Vostedes están empeñados na destrucción da lingua deste país, e non só que queremos con esta interpelación é que dré contas Gracias, señor do que vai facer de contas dos incumprimentos da legalidade como antes e na lei que fai este goberno, e por favor non manipule máis. Non nos fale de monolingüismo, non nos fale de aplicación do programa do bloque. Fálenos do que teñen que facer vostes e non xa, fan porque non, queren, porque non creen ni no país ni no seu idioma. Obrigado. Gracias, señor Rodríguez.